Flip Grids en educación. En este vídeo vamos a ver cómo podemos integrar Flipgrid nunha aula sin necesidade de que o noso alumnado teña conta en esa aplicación. Esta aplicación funciona en calquer entorno web, en iOS, en Linux, en Android, en calquera aplicación que teña acceso a internet. Evidentemente, como resultado do traballo que vai facer o noso alumnado vai ser en formato vídeo ou fotografía, necesitamos que ese dispositivo co que vai acceder teña unha cámara. Identificámonos como profesores con unha conta que teñamos dada de alta. Eu en este caso xa o teño e acabo de entrar directamente. O primeiro que observamos é discusións. Discusións refírese aos grupos aula que temos creados no noso perfil. Vamos facer unha nova aula, creamos un grupo de aula e, bueno, aquí teríamos que definir se a queremos privada ou pública. Entendo que para un entorno educativo debe ser privada. Bueno, pois eu vou facer un exemplo para un curso ficticio que podería ser cuarto. Poñería o nome do grupo, pois cuarto, e podo especificar cuarto A, vale? Por defecto, me pon un código para acceder. Eu este código ou esta numeración que dá Flipgrid, eu podo mudala e dicir, bueno, pois se se refire ao meu centro, pois podo poñer cuarto A do CI ou do IES, que fose, non? Como vamos dar de alta o alumnado que forme parte do noso grupo, do nosa aula? Pode ser como correo electrónico ou como usuario estudante. Eu recomendo usuario estudante porque entendemos que se son nenos e nenas menores de 14 anos non poden ter un correo electrónico. Entonces facémolo como usuario estudante. Vámonos ao paso seguinte. Continuamos. E aquí, a través dunha lista CSV, podería dar de alta todos os alumnos, pero volvemos ao mesmo. Como estamos traballando con personal menor de 14 anos, entendo que debemos facer un nome xenérico para cando a familia acceda con Flipgrid ao noso traballo, o traballo que ten que desenvolver o neno, o traballo que ten que desenvolver a nena, pois sexa algo xenérico. Bueno, pois vamos a seguir con o noso exemplo e eu pondría como único usuario un usuario xenérico, valga a redundancia, cuarto A. Bueno, pois vamos lá. Cuarto A. E engado. Como vou ter só un usuario xenérico, abonda con cuarto A. Non accedemos con contrasinal, non é necesario en este caso, e xa temos desta maneira o noso grupo creado. Personalizar o meu grupo clase premendo no lápis de editar o grupo, que personalizar a cabeceira que vai ver despois o noso alumno cando lle chegue o traballo, e con diferentes imaxes que nos dá a aplicación, pero tamén podémolo facer personalizado. Eu xa teño unha personalizada porque vai ser un traballo sobre a obesidade. Clico para subir unha imaxe, me vou ás miñas imaxes, aí teño a imaxe en JPG que quero subir, adaptamos a imaxe e temos a nosa imaxe subida, a nosa imaxe personalizada. Guardamos todas as modificacións e agora vamos a subir unha pregunta, vamos a poñer unha tarefa, vamos a poñer unha actividade ou vamos a poñer un exercicio que queremos que o noso alumnado realice. Eso sería añadirle a este grupo clase cuarto A unha pregunta, un topic. Añado un topic. Aquí tendríamos que poñer un título, pois se está falando de obesidade, pois obesidade.
Que lle preguntamos ao alumnado que ten que facer? Bueno, pois remite, crea a túa creación en formato vídeo ou fotografía. Canto vai durar se envía un vídeo como máximo? Bueno, pois en este desplegable vemos a duración máxima de 10 minutos. Cuidado con isto, porque se son 10 minutos e temos 25 alumnos, pois tela, sería moito visionado o que teríamos que facer. Eu normalmente lles digo que o traballo fagan como moito 90 segundos, 60 segundos. Idioma elixido para capturar o que vamos a facer, pois español de España. E bueno, aquí poderíamos subir elementos multimedia que integralos, que ahora tampouco ven o caso. E desta maneira teríamos creado a nosa pregunta, creado o noso topic, e o único que nos restaría sería integrar esta pregunta, este topic, nunha aula virtual. Podíamos integrar nunha aula virtual ou en calquera plataforma que admita código HTML, que entenda código HTML. Unha vez que temos o grupo creado e con un topic elaborado, con unha pregunta elaborada, o que temos que facer é entrar en ese grupo clase e, para ese alumno xenérico, seleccionar como vai ser o acceso. Eu recomendo facelo a través dun lector de código QR. Desta maneira, o alumnado, cando entre desde a súa aplicación móvil, por exemplo, desde un móvil ou desde unha tablet, vai no facer coa cámara lendo o código QR e, polo tanto, non necesita autenticarse con un nome de usuario. Este código vámoslo a sacar imprimindo o código QR que vemos nos alumnado que está matriculado en este grupo. Imprimimos ese código, damos a opción se quero mandar a unha impresora, en este caso non. Entonces, simplemente copiando este código QR podería leválo a miña aula virtual e desde ali calquera alumnado podería acceder perfectamente a resolver ese topic, esa pregunta, ese tema que lle puxemos en Flipgrid. Premendo na icona de Flipgrid do noso dispositivo móvil, accedemos á aplicación de Flipgrid, escaneamos o código QR dese topic e accedemos directamente ao grupo, ao noso grupo, e só ao noso grupo. Por defecto, ábrese a cámara do teléfono do noso dispositivo en vertical e conta Flipgrid con un montón de efectos tipo TikTok para facer diferentes montaxes creativas por parte do alumno. Recordemos que debemos gravar sempre en horizontal, posto que na hora de confeccionar un vídeo futuro quedaría moito mellor a montaxe. E tamén podemos usar non só a cámara selfie, senón a cámara traseira do dispositivo. Polo tanto, son moitas as opcións que ofrece esta aplicación. Unha vez que rematemos de gravar o noso vídeo, prememos na icona verde e o profesor ou profesora recibe en Flipgrid o traballo do alumno. Quedaría simplemente poñerlle o nome da persoa que fixo este traballo e colorín colorado, traballo rematado. Agora, se entro no meu grupo clase 4A, vemos que teño unha pregunta, un topic, e hai unha resposta para o tema da obesidade. Picando novamente en este topic para ver as posibles respostas, observo como hai un alumno que enviou o seu vídeo. En esta ligazón podo acceder ao seu traballo. Deste xeito, peixo o traballo que fixo o alumno en concreto e eu podría lle facer comentarios ao respecto. Incluso podría descargar estes vídeos para que nunha ocasión futura eu poida facer unha montaxe con todos os traballos do alumnado. Agardo que sexa de utilidade.